Bos días, somos Alberto e Antía e voltamos unha semana máis ca sección Non se estresen. Hoxe, seguindo cos vídeos sobre a diversidade noutras culturas, vamos a falar das virxes xuradas de Albania, ou burdesas. Son mulleres que por diversas circunstancias deciden actuar socialmente co rol correspondiente ao xénero masculino. Isto ten unha consecuencia, e é que teñen que deixar de lado a sexualidade. Teñen como obligación un voto de virxindade e de castidade, polo que non poden ter ningún tipo de relación nin sexual nin amorosa. Isto non implica ningunha transformación física, máis alá de deixarse o pelo curto e vestir de home. E así xa son respectadas pola comunidade. E onde viven as burdesas? Bueno, pois as súas burdesas vivían en Albania, Montenegro e Kosovo, pero na actualidade solo están contadas aproximadamente sobre 100 ou algunhas menos en Albania. E xa son moi maiores, é un fenómeno que está desaparecendo. A pesar de que existían dende o século XV, pola aplicación do código Canun, que vos explicaremos máis adiante, aquí na zona occidental de Europa empezamos a coñecelas tras a caída dos regímenes comunistas nos Balcáns. De onde proven o nome? Provén do idioma albano e ven a ser o feminino da palabra home. Home é burra e o feminino da palabra home é burdexa. Sin embargo, en Montenegro fano con virgine, que significa virxe, por eso son as virginezas. E preguntaredes vos, e por que se converten en burdesas? Bueno, basicamente por tres motivos. Un, que é a ausencia do herdeiro varón, polo tanto, a muller, que polo código canon non podía herdar, faise burdesa. Dous, por a ausencia dun pai de familia, que é unha figura que todavía está moi arraigada en Albania. E tres, se hai un rexeitamento dun matrimonio concertado. Hasta fai pouco en Albania seguían existindo os matrimonios concertados e a única maneira de rompelos era facéndose burdesa. De feito, polo código canon, se rompías un matrimonio concertado sin facerte burdesa, podía haber vinganzas de sangre. Por tanto, como vedes, as mulleres deciden facerse burdexas en contextos familiares e sociales moi particulares. Ademais, segundo din as mulleres, que se volveron burdesas, é unha maneira de ter máis liberdade, de ser libre nunha sociedade que é moi patriarcal, inda hoxendía, polo tanto, é a única maneira de ter marxe de maniobra como muller. De feito, nas montañas do norte de Albania, as diferencias de xénero siguen sendo moi grandes entre homes e mulleres. Siga habendo cousas de homes, e as mulleres non as deixan botar libremente, non conducen coches, outra serie de cousas que ven dunha sociedade patriarcal, como xa dixemos. Ademais, está moi mal visto que estea solteira e que viva sola. Para rematar, deixamos vos unha descripción e información de interese para ampliar. Esperamos que vos gustase o vídeo, así que dadelle a like se vos molou e suscribídevos.